Pa sentar mentres vou coller a filla da que ao grande. Antonia! Malo raio che partira os fuciños. Vai traer un mando de erva seca para lle dar aos becerriños. Que condena hai a de vaca? Que veña o diaño que a leve, que deu unha couce moi grave e non sei se a min ou a parede. Vouse alumbrar, Marica? Non, está sentado. Vou volver ver a la filla a ver se va de contado. Antonia, que estás facendo? Como chegue ir buscarte, un raio parta os noveiros e de mí non has de acordarte. Ten máis paciencia, Marica. Non sexas tan apurado. Igual está co merlo ensinándolle a bicada. Déixate de contos de merlos e de bicadas, que máis vale criar becerros que fillas mal educadas. Marica, ti fuches moza. Fun certo das ben honradas. Xa, muller, pero daquela tamén se cocían fabas. Daquelas, meu Xaquinciño, non había mozas rapadas, nin saias pola rodilla que parecen meigas esganadas, nin se bailaban parchelas, nin upas, nin as Antonias, nin pintábamos la cara que parecen carantoñas, nin saiamos a portas sen luz unha noite enteira. Marica, eu ben sei que daquela o pendís ben se levaba, pero ao de recir os vellos, ben sabes que se apagaba. Bueno, mira, vouche dicir o que veño, que xa, o tempo logo se pasa, son as 10 da noite e traigo chave da casa. Ti sabes que eu teño un amigo, que é guapo como unha estrella. Véñoche pedir a filla que quere casar con ela. Ai, Xaquín, la cepa torta. Xúroche a palla do millo, eu non cría a miña nena para verdragando teu fillo. Ben sabes que ten bos leiros, que seu pai, Dios llo perdoe, llo sea a súa morte. Aquel sí que era bo home. O meu Farruco de Trobo, o meu homiño querido. Inda que pasaran 100 anos non o tiña no olvido. Xa podes marchar da casa, miña filla non a levas. Ti queres deixarme soa no medio destas paredes? Cala, marica, non chores, que ti non sabes o que eu digo. Que é mellor casar os fillos e ti cásate comigo. Ti terás 70 anos. Inda os fago pra xaneiro. Eu cumprín 71, o 23 de febreiro. Mais encóntrome robusto, do corpiño máis da fala. E se Dios nos dá unha filla, teño forza para enseñala. Ai, Xaquín, ti di las cousas dun tal xeito ou modo que mesmo me estás poñendo convencidiña de todo. Marica, dame unha aperta. Eh, que modo é ese? É mellor casar axiña non fagamos que nos pese. Da boda dos rapaces non falemos veles. Primeiro casamos nós e despois casarán eles.